Benvidos. En Lenda facemos Obradoiro, Deporte, deseño e encadernación, expresión corporal, petanca, de mesa, psicoeducación, relaxación, piscina, fútbol sala, xestión e administración, Habilidades da vida diaria. revista, no centro ocupacional. Temos Obradoiro de artesanía, creación e montaxe, E actívate. Lenda Saúde Mental, unha asociación que traballa para a saúde mental e inclusión social entre Ondeve e alrededores. É unha iniciativa que usa a petanca e os xogos tradicionais como ferramenta de benestar e inclusión. Este proxecto nace porque moitas mulleres con problemas de saúde mental non tiñamos acceso a actividades deportivas adaptadas a nosas capacidades. Por eso creouse un espazo accesible donde todas podemos participar. Ola, aquí en Lenda realizamos todos os martes o xogo da petanca. Queremos participar en máis xogos tradicionais e novos durante toda a semana. a través das actividades que seguimos. Reducir o illamento e a soidade. Fomentar a autoestima. Crear relacións sociais. E chegarnos máis a comunidades. Non é só xogar, é compartir tempo e participar nun grupo. Para poder seguir precisamos apoio nos materiais e ampliar as actividades. Co vosso apoio podemos seguir creando espazos máis inclusivos.